Eu o que trato agora é de que nesta exposición pois o espectador poida recombinar libremente ir dun sitio a outro e que vexa as líneas fundamentales do que é ese recorrido, que son a liña, o volumen, a materia e a luz. Con eses 4 elementos son suficientes como para poder entender unha obra de arte, como se colocan as liñas, como se colocan os espacios, os relieves, etcétera, etcétera. As obras que normalmente vedes por aquí queixanse, hai un ruido de fondo de queixa que dice, coño, non me acabaches, non me metiches o traxe novo, non... Pero, é unha cousa que eu busco, o que busco é a idea inmediata e depois o acabado xa pertenece a outra serie de situacións.